Vale. Que estades aí. Perdonade, que teño aquí un lío montado aquí na mesa e casi ni me acordaba que tiña que contestarvos a unha pregunta do consultorio videomatemático. Pois hoxe vos a facer a miña pregunta matemática, que é: quen inventou os números e en xeral as matemáticas? É dicir, para que alguén soupera a sumar, restar, multiplicar, primeiro alguén tería que inventar os números. Unha civilización extraterrestre, intelixente, chegaría á mesma solución? Chegaría ás mesmas 4 operacións básicas? Pois aí queda a miña dúbida. Ti que opinas, Luca? A orixe das matemáticas considérase que na época grega, no que se coñece como período clásico, entre os 600 a.C. e o 300 a.C. Por qué? Bueno, pois porque neste momento, no momento no que matemáticas e matemáticos como Pitágoras ou Teano ou Tales ou xente que iba á escola platónica comezou a estudar as matemáticas como unha ciencia independente. Neste momento se estudaban aspectos relativos aos números, a xeometría ou a medida, sin estar ligadas a problemas, digamos, da vida cotia. Todo isto foi evolucionando e tuvo como, por así dicilo, o seu momento álxido no que se coñece como a idade de ouro das matemáticas gregas, que se dá entre 300 a.C. e 200 a.C. E por que dicimos isto? Bueno, porque neste momento viviron uns cantos matemáticos, entre os que vou vos falar de Euclides, por exemplo, que mellor vos sona, que escribiu un libro que son os elementos de Euclides, que ten a estructura de un libro de matemáticas actual. Por qué? Bueno, porque na actualidade a xente que nos dedicamos ás matemáticas sempre o primeiro que facemos é definir os obxectos matemáticos sobre os que imos traballar, que no caso de Euclides era fundamentalmente a xeometría, a pesar de que tamén falou de números, e a continuación damos unhos axiomas que nos dan como o marco no que nos vamos mover e despois desenvolvemos os nosos teoremas. E isto foi exactamente o que fixo Euclides. E dende Euclides, imaginadevos no ano 300 a.C. aproximadamente, ata agora seguimos tendo esa mesma estructura. Neste momento tamén viviu un señor que se chamaba Arquímedes, que mellor o coñecedes por aquela anécdota que posiblemente sexa apócrifa de salir da bañeira espido, correndo por las rúas adiante, dicindo eureka, eureka, que foi un dos matemáticos máis brillantes que houbo en todos os tempos, que sentou as bases, por así dicilo, do que na actualidade se coñece como análise matemática. E xa para completar, digamos, todo o panorama das matemáticas, nos vamos ir un pouco máis adiante, ao ano 200 despois de Cristo, coa chegada de Diofanto, que é o precursor da álxebra. Entón temos xa, por así dicilo, todas as bases das matemáticas, a xeometría e a aritmética con Euclides, a análise matemática con Arquímedes e con Diofanto temos a álxebra. Pero o certo é que a mí non me convence completamente esta explicación. Por qué? Bueno, porque antes da matemática grega sí que se empregaban as matemáticas. Que pasa? Que se empregaban, digamos, como ferramentas ligadas a problemas e se desenvolvían en función dos problemas que había que resolver. Así, por exemplo, en Mesopotamia e en Exipto, que foron dúas civilizacións moi potentes, vamos a datar en torno a 3000 a.C., por poñer unha data, estudáronse ferramentas aritméticas ou xeométricas que estaban destinadas a resolver problemas, por exemplo, relativos á astronomía, para saber cando había que sementar ou para cultos relixiosos, ou problemas relativos á xeometría, como, por exemplo, cando había as crecidas do Nilo e arrasaban con todos os marcos das fincas que estaban ao lado do Nilo, había que saber onde estaban eses marcos. Aquí en Galicia sabemos que isto é un problema serio, realmente. Ou se pensamos, por exemplo, na India, en torno a 2000 a.C., como se desenvolveron problemas aritméticos tamén relativos á astronomía ou relativos ao comercio e como neste momento se desenvolveu a escritura dos números. En concreto, na India, no ano 200 despois de Cristo, se comezou a empregar o número cero, a cifra cero. Si seguimos pensando en outras civilizacións, por exemplo, en China, datémola en torno a 1600 a.C., desenvolveronse tanto a aritmética como a xeometría e incluso se chegou a demostrar o teorema de Pitágoras. Ou, se pensamos nos mayas, que en torno a 400 a.C. tamén comezaron a empregar o cero e incluso empregaron un sistema de numeración posicional similar ao que temos agora. Todo isto de resolver problemas de marcos das fincas ou problemas relativos á astronomía está moi ben,
e aí sí que se empregaban as matemáticas. De isto temos evidencias escritas porque xa estamos falando da historia. Pero que pasaba na prehistoria? Na prehistoria había matemáticas. Por suposto que había matemáticas e, de feito, na miña humilde opinión, aí é onde nacen de verdade as matemáticas. Se recordades, eu ao principio do vídeo tiña aquí todo isto feito un lío e o que fixen foi clasificar. Clasifiquei en montóns. Isto é un feito fundamental nas matemáticas. Clasificamos para que? Pois para poder resolver problemas, esencialmente, porque agora mesmo o meu problema é que eu teño que preparar material para facer manualidades. Entonces teño un compás, unhas tesoiras, un lápis e un pegamento. Un compás, unhas tesoiras, un lápis e un pegamento. Un compás, unhas tesoiras, un lápis e un pegamento. E xa non podo facer máis grupos para facer manualidades. Por que? Pois porque non teño máis pegamentos. Entón, teño moitos compases, moitas tesoiras, uns pouquiños lápices e ningún pegamento. E a partir de aquí, nacen os números. Como nacen? Por comparación. Que estamos facendo? Pois un compás, unha tesoira, un lápis, un pegamento. Compás, tesoira, lápis, pegamento. Compás, tesoira, lápis, pegamento. Aquí teño tantos compases como tesoiras, como lápices, como pegamentos. Estou comparando un a un. Imaxinémonos unha situación que se pode dar, pois, nunha época primitiva. Imaxinémonos, por exemplo, que queremos ir cazar e queremos asegurarnos de que cada familia do noso poboado ten polo menos unha peza de caza. Entonces eu que fago? Marco unha familia, outra familia, outra familia, outra familia, outra familia e outra familia. Entonces vou ter que establecer tamén unha relación con estes dedos con respecto ás pezas de caza. Unha peza de caza, outra peza de caza, outra peza de caza, outra peza de caza, outra peza de caza e outra peza de caza. Como isto se foi empregando cada vez máis a miúdo e se viu que era útil para resolver moitos problemas, acabamos dispoñendo o nome. Na nosa civilización, por exemplo, acabamos chamando número 6. En inglés chamámoslle six. Ou, en outros idiomas, pois, chamaranlle de outra forma. E a partir de aí, nacen os números. Cos números, pois, é bastante natural preguntarnos que pasa cos operacións, porque ao final, nós cando resolvemos problemas relativos a números, o que facemos é operar. Entón, é algo realmente moi natural. Vámoslo ver a cantidade de compases no momento que quito estes de aquí, quedanme menos. É dicir, de unha maneira natural me está aparecendo a resta. Aquí tiña os meus 3 pegamentos. No momento no que os quitei todos, non me queda ningún. De novo, de unha forma natural, me está aparecendo a resta. De outra forma natural tamén podría aparecer a suma se eu agora decido que non necesito estes lápices para facer as miñas manualidades e os devolvo un montón de lápices. Tiña aquí estes pouquiños, engado estes outros pouquiños e xuntos. De forma natural me está aparecendo a suma. Da mesma maneira me aparecerán as divisións a través dos repartos ou as multiplicacións, quizáis de un xeito non tan natural, pero ao final vemos que no noso día a día aparecen, que son simplemente sumas nas que sempre estamos sumando a mesma cantidade de elementos. Entón vemos que é algo que tamén xorde de forma moi natural, estas 4 operacións básicas. Que sucedería no caso de ter unha civilización extraterrestre? Bueno, vamos poñer unhos supostos básicos para esta civilización extraterrestre. Vamos supoñer que esta civilización extraterrestre é máis ou menos humanoide. A que me refiro con isto? Bueno, pois que ten unha percepción da realidade por unhos sentidos similares aos nosos, algo parecido ao sentido da vista, algo parecido ao sentido do oído, algo parecido ao sentido do tacto, e que está formada por individuos, e que estes individuos se organizan en sociedades. As sociedades, de alguna maneira, nos van levar a realizar algún tipo de reparto, nos van levar a realizar algún tipo de suma ou de resta. Entón, neste sentido, e visto como se forman os números, como, digamos, abstraemos os números, eu creo que estas civilizacións extraterrestres si iban chegar a ter unhas matemáticas, polo menos estas matemáticas básicas, moi similares ás nosas. No que se refire á xeometría, bueno, pois posiblemente, dado que vamos supoñer que viven no noso universo e, polo tanto, é un universo aparentemente sin curvatura, pois a xeometría seguramente tamén sería, en certo modo, similar á nosa. O seu desenvolvemento probablemente dependería de os problemas particulares que poidan ter esas sociedades extraterrestres que eu, sinceramente, agora mesmo non podo nin imaginar. En calquera caso,
polo que xa expliquei, eu creo que as matemáticas básicas, as matemáticas fundamentais, os números e as operacións básicas, si serían aproximadamente como as nosas. Entón, en resumo, oficialmente consideramos que a matemática nace en Grecia. Leva ás súas espaldas toda unha prehistoria e historia de resolución de problemas que desembocaron nunha abstracción de uns conceptos matemáticos que levaron hasta a matemática de hoxe en día. Esa mesma abstracción, tal e como contei, eu creo que sí que a unha civilización extraterrestre podería leválos a desenvolver unhas matemáticas con uns fundamentos similares aos nosos. E isto é todo. Moitas grazas pola vosa atención.